Pablo Otero e o mollonés Marina Porteiro gañaron a carreira popular Mar de Boiro, con preto de 700 persoas participando na proba. O evento, que homenaxeou a Pepe Buceta, destacou, ante todo, pola gran participación local. Arredor de 700 persoas participaron na carreira popular Mar de Boiro, unha cita que lembra o coñecido Pepe Buceta e que forma parte do circuito Barbanza-Arousa, así como do calendario da Deputación da Coruña e da Federación Galega de Atletismo. Na categoría masculina, o vencedor foi Pablo Otero, do Atletismo Narón, quen completou os 10 km en 32 minutos e 10 segundos, chegando en solitario á meta. Iago Lijo, do triatlón Rianxo, ocupou o segundo posto, a máis dun minuto de Otero, e Alberto Mariño, da S de Compostela Atletismo, foi terceiro. Na categoría feminina, a vitoria foi para a mollonés Marina Porteiro, da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, quen marcou un tempo de 39 minutos e 3 segundos, tras apretar nas últimas fases da proba. Ainhoa Gontán, da S de Compostela Atletismo, quedou segunda, a menos de 30 segundos de distancia, e María Teresa Cimadevila, del Canario, completou o podio. Os mellores locais foron Luís González e Alba Domínguez, mentres que o Club de Remo Cabo da Cruz destacou ao presentar unha trintena de participantes na carreira. Un evento que, máis aló dos gañadores, celebrou a participación masiva e a gran implicación da comunidade deportiva local e comarcal.